A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cristina Pichel, achegouse esta mañá a Taboiro para visitar o campamento xuvenil de Espiñeira, enmarcado na campaña de verán 2019 da Xunta de Galicia. Durante a visita, Cristina Pichel destacou a importancia deste tipo de iniciativas, que permitiu que uns 400 rapaces repartidos en 4 quendas puideran desfrutar dunhas merecidas vacacións con actividades e xogos, mentres se facilitaba tamén a conciliación das súas familias. Que é a última quenda deste campamento, no que estuveron 400 nenos e nenas de idades comprendidas entre os 11 e os 12 anos, máis ou menos, disfrutando, pasando ben, como vemos, con actividades moi diversas e a parte moi específicas deste campamento, porque están vinculadas ao teatro, a danza, a expresión corporal, a que eles se sintan con liberdade para expresarse e para poder actuar e que adquiran unha serie de coñecementos e dunha formación, a parte de pasalo ben, que seguramente lles axudará no seu futuro. Posteriormente, a directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado achegouse a Ribeira, concretamente ao Parque Natural de Corrubedo, para coñecer de primeira man as labores medioambientais que están a levar a cabo un grupo formado por uns 20 voluntarios, que colaboran no mantemento de espazos naturais, reconstruindo e consolidando sendeiros, eliminando especies alóctonas e informando e concienciando os visitantes do parque na necesidade de protexer o medio.